Pero que é o que pasa durante unha extracción de ouro ou nunha mina deste tipo? En primeiro lugar, insisto, a diferencia clara coa explotación tradicional de ouro que houve aquí dos ingleses ou antes dos romanos é que agora estas grandes explotacións mineiras son a ceo aberto. O xacemento ten unha lei de ouro moi baixa, polo tanto non compensa excavar galerías. Entón é máis barato empregar explosivos, grandes cantidades de explosivos. Unha soa voadura é capaz de liberar uns 38.000 metros cúbicos de material e despois transportalo con grandes camións de ata 100 toneladas. Evidentemente, o explotar todos eses barrenos, o cargalo nos camións, o transportalo e rodar polas pistas e despois o que lle sobra transportalo polas pistas, leválo a unha zona onde se vai a moer ata tamaño fariña e despois o que lle sobra van levar as escombreiras. Durante todo este proceso inevitablemente vais liberar po o aire. De momento falamos só como se só fora po, despois falaremos de alguna característica dese po. E ata onde chegará? Pois hai moitas maneiras de miralo. Hai diversos datos na bibliografía. Algunos din que pode chegar ata 15 km de distancia, outros din que ata 30. Realmente vai a depender do vento, non? Ese círculo que está pintado aí, o radio, o centro teno en Corcoesto, e marca un radio de 15 km. E chegaría ata Carballo e un poquinho máis. Iso é o que din alguén na bibliografía. Hai xente que din incluso máis sobre minas deste tipo. Pero realmente o po chegará ata onde o leve o vento, e aquí o vento é moi forte. Pero podemos poñer outro exemplo que é máis visual. Na imaxe da esquerda vese as Illas Canarias e no fondo a dereita o continente africano, e ese é unha intrusión de aire cargado de po do Sáhara que chega con relativa frecuencia ás Canarias e de vez en cando tamén chega a península. Entón vese que en lugar de ver unhas nubes blanquecinas nesa grande foto da dereita, hai unha nube un poquinho amarillenta, e iso pode chegar. Entón chegará o po da mina de Corcoesto, dependendo de como este o vento, chegará ata ali onde o leve. Pero en Corcoesto, ademais de ouro, hai arsénico en forma de arsenopiritas. Hai rochas na zona de Corcoesto que teñen ata 100 gramos de arsénico por cada kilo de rocha. Iso ven sendo unhas 50.000 veces máis dos niveis normais na codia terrestre. Na terra, no solo, chega a haber ata 4 gramos por kilo, e iso é 400 veces máis dun solo non contaminado. E nos sedimentos do esteiro do río Anllóns, eses marcados en vermello, hai máis de 300 miligramos por kilo, que son 4 veces máis dos niveis de risco por contaminación de arsénico. De acordo? E é importante que cando pasa a través da zona de Corcoesto, o río Anllóns aumenta a cantidade de arsénico disolto que arrastra nas augas. Pasa de uns 2 microgramos por litro a 4. 4 é unha cifra importante, falamos de microgramos, antes eran cantidades enormes e ora cantidades moi pequenas. O máximo nunha auga potable son 10, e xa na actualidade pasa de 2 a 4. E que pasa co arsénico? Porque tamén escoitamos falar últimamente moito do arsénico. Pois a verdade é que un pouquiño é indispensable para as nosas vidas. Un home precisa normalmente cun medio gramo de arsénico cheganos para toda a vida e consumímolo cos alimentos. Pero mesmo que con outras cousas tamén un pouco de vitaminas é necesario, pero demasiadas poden matar ou enfermar. A cuestión é que demasiado arsénico provoca enfermidades e mesmo mata, mesmo se ten empregado como veleno. Por poñer unha cousa máis distendida, unha famosísima película, Arsénico por compasión, de Gary Grant, fala dese caso dunha vella que se lle foi un poquinho a ola, entón envenenaba a xente con arsénico.
Iso é o que pode pasar co arsénico. Pero que hai máis? De novo imos a coller un estudio oficial para que se vexa con claridade. Chámase Niveis xenéricos de referencia de metais pesados e elementos traza. Dito así, estáse a buscar en unha publicación do ano 2009 de dous catedráticos da Universidade de Santiago de Compostela, Felipe Macías e Rosa Calvo de Anta, para a Xunta de Galicia. Os niveis xenéricos de referencia estableceronse para ver a partir de onde se pode considerar que hai un risco de contaminación e un risco para a saúde humana ou para os ecosistemas. E eles que din do arsénico. Din que é un dos elementos da maior peligrosidade para o ser humano e para os ecosistemas pola toxicidade dos seus componentes naturais mayoritarios. Indica que hai unha concentración normal na natureza moi baixo, menos de 2 miligramos por kilo. Dinnos eso do arsénico e dinnos algo máis, que os maiores riscos de contaminación de solos de terra por arsénico danse en zonas onde se desenvolveron actividades mineiras, siderúrxicas, procesos de combustión, xestión de residuos ou aplicación de plaguicidas para madeira ou para plagas dos cultivos. E establece un nivel xenérico de referencia para Galicia de 50 miligramos por kilo. Decíamos que no esteiro do Rianxós chega a haber 300. E di que só se pode admitir unha concentración maior nas zonas onde haxa unha presenza demostrada de arsenopiritas, como no caso de Corcoesto. E di unha cousa moi importante: nesas zonas onde hai presencia natural de arsenopirita deberán de ser consideradas para estudios de risco natural. E remata: en calquera caso, a elevada peligrosidade do arsénico debe terse en conta e a contaminación por este elemento fortemente controlada e, no posible, minimizada. Esas son as frases de dous catedráticos da Universidade de Santiago nunha publicación da Xunta de Galicia. E o caso é que en Corcoesto hai arsénico, moito máis arsénico que ouro. E xusto a víspera de que se fixera público a declaración de impacto ambiental da Xunta de Galicia, a Sociedade Galega de Historia Natural tivo acceso a un artigo científico publicado por investigadores da Universidade de Vigo e do Instituto de Investigacións Mariñas de Vigo, que indicaban que un siglo despois de ter rematado a antiga explotación mineira ainda estaba a afectar con contaminación por arsénico o Rianxós e a súa desembocadura. O artigo, o principio do artigo está publicado na revista The Science of the Total Environment. Non quero dicir gran cousa, pero entre as revistas científicas tamén poderíamos facer clasificacións como cos equipos de fútbol. Se a fixéramos así, esta sería unha revista de primeira división, da máxima relevancia a nivel internacional. De novo, unha frase extraída da Declaración de Impacto Ambiental, insisto. Son frases da empresa mineira de Corcoesto. Hai que ter en conta que os residuos mineiros están constituídos pola mesma rocha que conforma o subsolo, por suposto, 100% certo. Os estériles de mina non sufriron máis tratamento que unha disgregación por boadura e machuceo. Certo? Nada que alegar. Os estériles de flotación e lisiviación están a tamaño menor de 100 micras. 100 micras como a fariña, vale? Para que nos entendamos. E despois indica que o contido en metais pesados que teñan os estériles de minas é o contido natural que ten o subsolo do emprazamento. Tamén é certo. E agora eu vou facer unha pregunta. Se estamos na casa e hai un meniño por ali, imos preparar o desayuno, imos preparar o café, e temos un meniño por ali de 4 ou 5 anos que non sabe moi ben, pero que está moi disposto, e vennos a axudar. Pois vou vos axudar a cargar a cafeteira. E de repente vai, colle o frasco do café en gran e empeza a encher a cafeteira. Que lle decides? Que non, espera, é que o café hai que moelo antes para facelo. Entón, ou colles deste que xa está moído. Certo, non dixe ninguna mentira. O que é certo para un café é exactamente igual para as rochas. Todo o mundo moe o café para logo facelo
para extraer a sustancia do café, o aroma e o sabor. Ninguén faría café co grao sin moer. Pois eso mesmo tamén é certo para as rochas de Corcoesto. Non é o mesmo que este nunha rocha de 1 metro cúbico ou de 100 metros cúbicos a que este finamente moído a tamaño fariña. Como mínimo, ao moer as rochas aumenta a solubilidade do arsénico, do ouro, que é o que eles les interesa, pero tamén do arsénico e dos metais pesados, cando menos 10.000 veces. Entón non é o mesmo que as rochas estén en Corcoesto dentro dunha montaña que as arranquemos con explosivos e con maquinaria, que as trituremos a tamaño fariña e que despois as volvamos a poñer no mesmo sitio. Non é o mesmo, porque o arsénico será 10.000 veces máis soluble. E claro, logo eles din de novo na declaración de impacto ambiental sobre a lixeriación do arsénico, o lavado que o arrastre a auga, o arsénico, e din que a saída desas balsas mineiras terá 77 microgramos por litro, 0,077 miligramos, 77 microgramos por litro. De novo, iso parece pouco. Parece pouco, 77 microgramos, pero recordo unha cifra que sabín antes. O límite nas augas potables son 10. Polo tanto, o verquido autorizado pola Xunta de Galicia á empresa mineira de Corcoesto é que devolva a auga ao medio natural cun contido en arsénico casi 8 veces por riba das augas potables. E se iso vai ao río, vai aos regatos, faría falta que cada litro dese verquido se mesturase con auga limpa para que fose potable, e habería que mesturar cada litro desa saída con 31 litros de auga para non degradar a calidade das augas do río Anllóns. E claro, relacionado con isto...